pasas malán? Onde estará Paco? Non sei. Non sei. Quiquiricú! Pero Paco, que fas? Nunca vos espartou un galo? Paco, os galos son animais que coa súa voz fan kikiriki. Quiquiriquí. Eso, kikiriki. E eso de facer diferentes sons de animais son onomatopeias. Ah, Ti xogachas algunha vez os onomatopeias? sí, Sí? sí. Por exemplo, ti saberías facer un can grande. E ti sabes como fai un can pequeno? E mira unha cousa, ti saberías facer outra onomatopeia? Sí, sí. Ia por unha rúa estreitiña, estreitiña, estreitiña e apareceu un camión. Pero vamos a ver, Paco, aí non hai ningunha onomatopeia. Home, que berrei. Oh, non, que matopeia! Paco! Eu teño un galo no meu xardín que cando esperta canta para min. Cántame sempre o seu kikiriki, kikiriki, kikiriki. Eu teño un gato no meu xardín e moi mimoso e acariñase a min. Sempre miaña co seu miau miau. Miau, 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 miau. Teño un parrulo no meu xardín que dorme enriba dun bello coxín. Cántame sempre o seu cuá, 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 cuá. Eu teño un can no meu xardín e un palleiriño de nome Tintín. Ládrame sempre co seu